A Conselleira do Mar urxe a Madrid da sección das cotas da Seguridade Social ás mariscadoras galegas. Tamén afea que o Goberno central non destina apoio económico aos profesionais do marisqueo. O sector marisqueiro galego está a vivir un verán en branco. Son moi poucas as profesionais que manteñen a actividade no período estival despois da mortaldade do recurso registrada tras os temporais de principios de ano. As mariscadoras das rías galegas, na súa maioría, non traballan nin xera ingresos, pero si teñen que seguir pagando as cotas da Seguridade Social. Ante esta situación, a conselleira do Mar, Marta Villaverde, reclamou ao Goberno central que se axilice a exención destes pagos ás profesionais. Foron 45 días seguidos de precipitacións, 45 días que nada máis acabar baixamos a monitorizar e a evaluar os danos nos bancos marisqueiros. Pedimos xa o 13 de marzo esa exención, esa bonificación de cuotas á Seguridade Social, precisamente porque o estado dos bancos non permitía esa actividade extractiva coas que as mariscadoras poderan ter ingresos. A bonificación foi solicitada tanto por la Consellería do Mar, foi solicitada polo sector, polas federacións de cofradías e a día de hoxe, mediados de xullo, todavía non temos ningunha resposta, vai a chegar o mes de agosto e as mariscadoras van a ter que seguir pagando mes tras mes as súas cuotas. Vimos como hai distintos anuncios desde fai xa máis de 2 meses e medio de distintas persoas do goberno, de distintas persoas de distintos estamentos que anuncian unha e outra vez, queren sacar rédito político a estas manifestacións, pero non se dan executado. O que definiu de ineficiencia por parte do Goberno central. É unha falta de vontade política non solamente na bonificación de cuotas, senón tamén en destinar algún tipo de apoio económico ao sector do marisqueo de Galicia. Villaverde recordou que a Xunta é a única administración que está ao lado do sector. A única administración que se senta con eles, que evalúa as necesidades e que pon en riba da mesa os medios precisos, neste caso económicos. Estamos falando de 23 millóns de euros dun plan extraordinario, é dicir, temos o noso orzamento ordinario para o 26, habilitáronse 23 a maiores para atender as cofradías, a esas cofradías afectadas polos choivas de principio de ano. Evaluamos despois da evaluación que se fixeron nos bancos, que son 25, e prestouselle colaboración asinando eses convenios. Eles, que son os que mellores coñecen os bancos, son os que diseñan as medidas necesarias, os que establecen que é o que necesitan para poder recuperar os seus bancos, e a Xunta de Galicia, a Conselleira do Mar, sin escatimar ningún recurso, sen negociar, sin aí regatear ningún euro, está avalando económicamente, está financiando económicamente todos eses convenios. Son xa moitas as confrarías que se aderiron ao convenio cun claro obxectivo: recuperar os seus bancos marisqueiros. Cada cofradía é moi distinta, cada cofradía non é igual que a outra, e dentro dos propios bancos marisqueiros dunha cofradía son moi distintos, dai a que eles teñan que diseñar, aparte que son os titulares das autorizacións, as súas teñen que diseñar os seus plans. É a cofradía que decide se necesita a nosa colaboración. Nos ofrecemos esa colaboración ás cofradías afectadas. A día de hoxe son 18 as que presentaron esas medidas de adaptación para asinar os convenios, e a día de hoxe temos esos 18 convenios asinados, que, como digo eu, o asinar o convenio non é o final, é o principio de todo o traballo que temos que facer man con man o sector e a administración para recuperar os bancos marisqueiros e velar pola sostibilidade a medio e longo plazo do noso sector marisqueiro. A titular do departamento critica que o Estado dilate a exención do pago das cotas da Seguridade Social ás mariscadoras galegas afectadas a pesar de non ter ingresos.